Ola, que tal? Moi boas, benvidos a unha nova entrevista aquí en Atlántico TV. Oxe, Laura, Diego, do grupo Uxía Lambona e a banda Molona. Que tal, como estades, chicos? Moi ben, contentos de estar aquí. Vamos a empezar coñecendo un pouco esa banda, ese grupo que non é unha banda musical como tal, senón é unha banda dedicada ao show, ao espectáculo, que iso mola moito. Entón, comentádeme, Uxía ou Laura, non sei como chamarte xa. Pois como queiras, porque realmente xa atendo os dous nomes, ou seja que non hai problema. Como comeza esta aventura con Diego e máis outros cantos, porque non sodes solo dous? No grupo somos seis, máis o técnico, ou a técnica neste caso, neste momento, e somos 6 persoas, hai batería, baixo, guitarra, acordeón, frauta e voz. Uxía Lambona e a banda Molona pertence a Troula. Vale, entón en Troula somos unha compañía que levamos facendo espectáculos, xa imos facer 23 anos. Entón, de cando en vez, pois temos que sacar espectáculo novo. E aínda que facemos moito tema de pasarrúas, tamén temos espectáculos fixos. Pois neste caso foi o noso compañeiro Sergio, que é o guitarrista do grupo, o que viu un día con esa idea, non? Que vos parece, rapaces, se facemos este formato? Un formato dun grupo musical no que collamos un pouco pois, a música tradicional galega, que lle demos unha voltiña, viu con esta idea, que logo evidentemente fomos entre todos dándolle a forma que ten hoxe en día, pero surdiu dela esa idea e xa vai facer agora 11 anos facemos de banda, sí. 11 anos? Sí, xa vimos facer agora 11 anos. E 23 anos de Troula ou 24, non sei. Xa perdemos a conta xa. Bueno, tamén é un apartado donde nadie se aburre, non é unha cousa moi divertida de facer, aparte iso de conectar cos nenos, que máis ou menos o voso target, en que os abrides a todo, tamén é moi divertido. Como facedes para conectar con eles? Nos somos pais, claro, acudimos a moitos espectáculos, non? Entón buscamos tamén que os adultos tamén se divertan no espectáculo, non só pensando nos nenos, sino pensando en toda a familia. E máis, o espectáculo funciona mellor cando hai un grupo familiar que cando facemos un colexio solo que están solo nenos. Porque os adultos tamén nos dá moito feedback e nos axudan moito a facer as actuacións. Entón, bueno, pois sempre buscamos a interacción constante co público, tanto en Uxía como en outros espectáculos da banda. Non é que o público chegue, se senta aí e veña, a ver que pasa, como se fose unha película, non. Buscamos sempre ese feedback, esa conexión co público e creo que é unha das cousas que fan que funcione tanto Uxía como Troula. Bueno, poñedes os nenos tolos, non? A bailar, a cantar... O objetivo dos principais que temos, claro, poñelos aí a cantar e a bailar. E sempre pensamos que nos como partimos da animación, non como músicos realmente. Por iso dicían, o que comentabas tamén antes, non? Que como un show en sí, máis espectáculos, nos evidentemente si tocamos, cantamos, pero bueno, temos esa parte de animadores que ten un gran peso durante o espectáculo. Eu como animadora é unha cosa que sempre digo, é dicir, se ti non transmites, tes que ter esa enerxía, que saber transmitila para que chegue aos nenos e que te devolvan iso. Eu necesito como que me devolvan toda esa enerxía que teño nese momento, estou agarrando deles, pois que realmente participen. Un dos nosos objetivos é que canten e bailen como atoliños. E aparte un público agradecido aos nenos, non? Dai unha vidilla cando os ves feliz. Sí, iso é certo. Os nenos son maravillosos, nos encanta traballar con eles, pero sí que é certo que tamén é un público moi sincero, o sea, se non te gusta, se pira, o sea, non renuncian, o sea, eu me piro e xa está, o sea, non aguantan como un adulto que digo aguantar hasta o final por respeto ao artista e tal, non, eles collen e se marchan é maravilloso tamén, non? É estupendo, hai outro estímulo que me está chamando máis atención, voume marchar, non? Efectivamente, ou isto, pois agora mesmo non, porque os nenos tamén, un adulto é capaz de estar, o sea, capaz non, é dicir, realmente estamos educados para saber estar tamén, pero un neno, se nese momento ten fame, non ten ganas de bailar, xa non é que lle guste ou non, ou que teña outro incentivo, senón que físicamente eles pois teñen necesidades que nese momento igual, pois se teñen sono, que teño sono, se teñen quedado dormido nenos durante o espectáculo, que veces dicimos, como pode ser, aparte coa música aí totalmente, un concerto, entón, o que decíamos antes, somos 6,
é un concerto, que sí que é un concepto que nos gusta remarcar porque non é un espectáculo que necesita ter esa potencia de concerto e nos queremos que chegue a ser a rapazada tamén. E ás veces cando vemos un neno ou nena dormindo, como pero como pode ser? Deixamos todo. Pero pasa. Bueno, tamén quería tocar un pouco de Troula, animación. Vos tamén sodes fundadores, non? Se me mal non recordo como comeza xa esos 20 anos. Non se botamos a ollada atrás. Buah, pois somos moi maiores xa, estamos chegando casi aos 50. Bueno. Nada, que cheguen. Empezamos cando isto estaba moi en exploración todavía en Vigo. Un día participei, fun de Papá Noel, fun de facer de Papá Noel, logo fixen de Pokémon, fixen de mil cousas, empecé a traballar no mundo dos cumpleanos, das animacións. E un día nos traballamos nas piscinas municipais e dixemos, podíamos montar algo así, tal. Empezamos facendo a BBC, bodas, bautizos e comunións. E a partir de aí foise complicando, empezamos a facer máis espectáculos de rúa e demais, e foi evolucionando ata o que somos agora, que, bueno, que temos, non sei cantos espectáculos temos, non sei, 20, non sei, 30 espectáculos temos diferentes. Claro, empezamos traballando só en Galicia, logo xa en España, e logo xa ampliando un pouco a Europa tamén, e de como empezamos traballando así nas bodas, e nos bautizos, e nas comunións, a como estamos agora, pois claro, a verdade é que é un longo percorrido, pero estamos contentos e orgullosos. Claro, pero que conste que realmente Troula é moi familiar, é dicir, bueno, ao final, pois non perdemos ese concepto tamén de un grupo de amigos que comeza esa andaina, e a que se foron unindo tamén amigos, familiares, ou xente que eran descoñecida, pero neste momento tamén amigos, e non somos... Ainda que facemos, esa evolución foi moi grande, sigue sendo como unha empresa pequeniña. Unha empresa familiar. Sí, claro. Pero bueno, unha empresa familiar que rompeu esa barreira non xa do nacional, senón do internacional. Eu estive lendo un pouquiño esas aventuras que estivechedes en Europa. Contádeme un pouco, como foi iso de romper e ir a Europa? A primeira vez nos facemos todos os anos a romería vikinga de Catoira, do desembarco vikingo. E imos de vikingos, o sea... despois de facela 5 ou 6 veces chegounos un mail un día de un programador de Gales que lle interesaba o espectáculo. Eu pensaba que era un spam, pero resultou non ser un spam. Entón fomos a traballar aí a varias comunidades vikingas no norte de Europa, e a verdade é que foi unha experiencia increíble. E logo eles viñeron aquí e alucinaron con Catoira, porque claro, os vikingos do norte, os vikingos auténticos, bueno, estes de aquí tamén son auténticos, non? Non quero decir que non se sean auténticos, pero claro, cando chegaron e viron a salvaxada esta que se fai en Catoira, porque é moi animal, moi visceral, alucinaban. Claro, porque a cena de Catoira, ti vas a cena de Inglaterra, dos vikingos, e se escoitan os tenedores, os seixelos, pero aquí é casmans, con viño, con mexilóns, é un animalada. Pero igual que eles tamén fliparon, o sea, nós como Troula, o sea, que eu non fui, por eso estaba, ya digo que contar eso, pero... realmente cando eles chegaron ali tamén tiveron que facer o pasarrúas, o concepto ali é moi diferente, tamén ian como o sea, aquí en Catoira metémonos en medio da xente, cuspes el lume en riba da xente, algo moi de todos xuntos, moi visceral, e ali era como que ata puxeron valos, non? Para delimitar a zona pola que tiñan que pasar, eles ian facendo o espectáculo, pero todo moi distante da xente. Moito máis recto, menos lugar a improvisación, que é o que me contabas, Lucía, perdón, Laura, xa tanto nomes. Claro. Que bueno, tedes os espectáculos, obviamente están preparados, pero sempre hai ese clic de darlle un pouquiño ese lugar a improvisación que sempre mola. Sempre, porque aparte nos o tipo de espectáculo que facemos en Troula, normalmente, o sea, en a rúa, entón o público que te podes atopar na rúa é moi variado. Ao longo dos anos vas tendo recursos diferentes e cada momento é diferente, entón realmente hai que tirar tamén moito da improvisación. Un Xialambona e Banda Molona, ainda que levamos un espectáculo pois que cunha escaleta que nos facemos considerando, bueno, a estrutura que lle queramos dar, pero bueno, logo, como dicimos, todos temos un micro e liberdade, moitas veces é o que lle dá tamén esa frescura o espectáculo, incluso entre nós, porque se tamén estás sempre facendo o espectáculo
exactamente igual, pois outro día que me deu a risa porque Abraham neste caso fixera pois unha broma con das que fai ele, empezou a dar unha risa que tiña que cantar e non fun capaz de cantar, o sea, a ver, paramos, entón sí que hai ese momento de dicir que podemos facelo, paramos, a ver, por favor, centrémonos e seguir, iso é xenial. Sí. De facer algo que non estea moi encorsetado. Lle dá un pouco de naturalidade tamén o espectáculo, que sempre mola. Aparte xa está aí o verán, estiven vendo un pouco, non vales a parar, tedes un montón de lugares para tocar. Non sei se iso é bo ou malo, eu imagino que será bo para vos. Sí, claro. Será encantador. Bueno, como vedes este verán que vades ter? Pois en principio en verán que está... Verán máis, sí. Bueno, temos unha viaxe longa aí a Budapest, que volvemos aí outro festival. Volvedes, a iso non sabía. Sí, volvemos este ano, xa estivemos aí 2 anos, e claro, xa te leva 15 días de verán. O sea, xa medio verán xa vai chimpado aí, porque claro, son 3 días de viaxe, máis 6 representacións ali, máis 3 de volta, xa botas os... Sí. Ou seja, aquí imos ter que facer algúns Uxía la mona e banda morona sen roscón, porque aquí pasan as cousas que eu non podo faltar, evidentemente nunca, pero bueno, con eles sí que, como en Trola temos máis espectáculos e máis cousas, pois ás veces Diego non pode estar, o Sergio non pode estar, bueno, para eso están os outros compañeiros que sustitúen maravillosamente ben, o sea que bueno. Pero é outra viaxe internacional que meterlle aí o tic, Diego, está ben. Está guai, sí, claro. A primeira que fixemos é moi gracioso porque o personaxe que foi a Budapest era un dentista de Rumanía. Entón fun a facer de galego a Budapest de xitano rumano. Era como super... que non ten moito sentido, era facelo en inglés, ademais. Sí. Bueno, gustoulles e agora levamos outra proposta que tivemos aquí en Vigo Cultura e vamos para ali outra vez a ver que tal. Bueno, pois darlles vos a enhoraboa, que vaya ben este verano, e non sei se lanzar unha mensaxe de próximas actuacións en Castrelos, porque se está metendo xa o público infantil. Pois que hai quede, porque non, a verdade é que nunca estivemos pois lanzamos a iniciativa en Castrelos, pero bueno, pois nada, ás veces, non sei, parece que si que en casa a veces as cousas custan un pouco máis, ou non sei, bueno, non sei se... Non vamos a abrir ese... Se te recorre, pero bueno, sí, Castrelos é un... Non somos de Vigo, evidentemente, Castrelos fai programación infantil. Actuamos en Castrelos xa, pero con Troula, sí, con outros espectáculos, sí. Non con anos, xa hai anos. Hai 10 anos fixemos un espectáculo de gran formato en Castrelos, que funcionou moi ben. Pero bueno, que conste que neste caso falando así de Uxía, a mí encántame. Sí que é certo que todos os veces temos Castrelos aí no corazón, non? O sea, forma parte do noso ADN de calquera vigués. Evidentemente, claro que nos gustaría tocar en Castrelos, pero bueno, é unha responsabilidade tamén tocar na casa con tanta xente e tal, pero bueno, algún día. Pode ser. Bueno, eu quería dicir que realmente sí que tamén os formatos que facemos, aínda que ven últimamente pois moita xente os concertos, sobre todo cando vas a sitios pois un pouco máis grandes, que os concertos nun formato máis reducido que pode ser un Castrelos, son xeniais. É dicir, eu super contenta con os formatos que facemos. Pois aí deixamos, Laura, Diego, moitas gracias por estar aquí con nos. Gracias a ti. Gracias a ti, claro. Gracias.